Bo día a todos e a todas. Damos comezo a sesión extraordinaria e urxente do día 30 do 10, coa seguinte orde do día. Punto número 1, ratificación se procede da urxencia da sesión. A urxencia ben determinada por o plazo do POS e, bueno, como fixemos unha comisión ordinaria a que veu o asunto, se puido tratar e debater e simplemente aprobar ou non este punto, pois, bueno, foi a razón de que se trouxera así por urxencia e xa foi falado na propia comisión. Se fora ordinario, se non fora urxente, pois nos iríamos fora de prazo e, bueno, pola tramitación do expediente xa hoxe mesmo, que remata mañán, pois é a forma máis acaída para facelo. Partido Popular. O Partido Popular vai votar a favor da urxencia. Partido Socialista. Vamos a votar a favor tamén. Pois pasamos a votación. Votos a favor. Por unanimidade. Grazas. Punto número 2. Aprobación se procede da solicitude de participación na primeira fase de Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS Plus Adicional 4/2025, proposta 2025/G 00006/000414. Ten a palabra o portavoz do BNG. Bueno, traemos este POS, esta proposta, este cuarto plan de obras e servicios da Deputación, que a Deputación aprobou en dúas fases. Nesta primeira fase, que é do mes de outubro, que se pode dirixir a gasto corrente. A segunda fase empezarei agora tamén para obras e investimentos, pero vendo un pouco a planificación que temos no Concello de obras este ano e das necesidades de cubrir gastos importantes con gasto corrente, incluso tamén para poder facer algunha modificación de crédito posterior, pois a proposta que traemos é a de facer esta solicitude a gasto corrente, estes 24.000 euros con 694,53, non? Non sei se vai na comisión, se facía por parte dos grupos distintas apreciacións, e o que teño que decir é que o Concello de Fene neste ano que estamos 2025 leva de investimentos 2.269.516,90 euros, que os podemos desglosar do seguinte xeito: 974.000 que van 349 con obras importantes que teñen dificultade para ser encaixadas nun POS por distintos motivos, además que se poden explicar perfectamente, que foron co crédito que se aprobou co orzamento, 702.000 que foron co IDAE, tamén cun modelo de crediticio que é interesante para o Concello, porque os aforros enerxéticos van a pagar prácticamente o coste dos investimentos, e logo temos os catro plans de obras e servicios da Diputación concedidos no ano 2025, como son os 412.000 que tivemos en investimentos para dúas obras, bueno, para tres obras importantes, que foron a Rúa Fonte, o Camiño Municipal en Fontenova e o drenaxe do Camiño do Piñal, os 908.429 que temos intención, sumados os dous plans, de meter en gasto corrente, e tamén se pode explicar perfectamente e ver nos números, cando se vexe a liquidación do orzamento, onde están disparados os gastos correntos deste Concello. Vamos a ver electricidade, vamos a ver Sogama, vamos a ver importantes sobrecustes que ten o Concello de Fene, e
E esta era a forma máis rápida de traer investimento para ese gasto corrente, porque senón sería de imposible recadación nun ano, a pesar das medidas tomadas. Reducción de débeda 122.560, aquela débeda que foi contraída coa propia Diputación, que a propia Diputación non la autofinanciou, é dicir, que xa non, digamos, contablemente xa non entrou no Concello esa débeda, asumeu a Diputación e ora, digamos, que non se autoliquida. E despois 71.493 euros que son de gastos sociais, que tamén é pos Plan de Obras e Servicios, que é o adicional primeiro. E, por último, temos a subvención tamén de Deputación de 144.000 euros, máis unha chega do 20% de fondos propios que se fará de cara ao ano que ven, porque se está na redacción do proxecto para a adecuación do local que mercou o Concello tamén con a axuda da Diputación para ampliar e mellorar as dependencias municipais. Quero dicir con isto que o nivel de investimentos e de utilización do diñeiro eu creo que foi bastante equilibrado e, ademais, neste momento, debido ás condicións incluso que pon a propia Diputación de prazos, cada vez é máis difícil meter o diñeiro directamente do POS en obras en FENE polo cantidad de autorizacións sectoriais que teñen. É dicir, temos que escoller obras para o POS que non impliquen autorizacións sectoriais, sobre todo de algunhas administracións que tardan anos en outorgar. Esta é a proposta que traemos dende o Goberno. Partido Popular. Bo día. Bueno, en primeiro lugar, creo que por unha cuestión nada máis de cortesía, o día da Comisión de Urbanismo, se nos poido, que foi antes de ayer, se nos poido avisar de que o pleno era precisamente hoxe. Fora disso, nos parece moi ben o relato que acaba de facer, o papel o aguanta todo, pero digamos que a materialización de todas esas cifras no que é na calle, pois sinceramente non se ve, é máis. Esconde o que está escondendo este post de hoxe, que é do que de verdade vamos a falar, e non de todo o relato de inversións do POS e da Diputación neste Concello, porque, como ben é sabido e como demostra precisamente este POS, esos cartos estánse metendo sempre a gasto corrente. Esperemos, como se falou na comisión, que desos 200 e pico mil euros, pois algo despois, cando este incluído un gasto corrente, se vai materializando en algunha obra que poidan ver os veciños. E, de feito, o feito de que, efectivamente, estamos metendo todo a gasto corrente, pois é a necesidade que houve no presuposto actual de pedir un crédito por importe de 900.000 euros. Se houberan feitas obras que tiñan, a maior parte delas, financiación de Diputación, non houbera sido necesario que fóramos a este crédito. Concretamente, respecto do tema que nos trae hoxe, que é o POS adicional, pois vai para gasto corrente, de acordo. O Partido Popular se vai abster porque non estamos de acordo en meter tanto diñeiro a gasto corrente. Esperemos, como xa dixen, que se materialice despois en algunha obra. PSOE. Sí, ben, facémonos ecos da exposición que fixo o concelleiro de Urbanismo en canto a cantidade de orzamento, 2.200.000 euros que se van meter este ano en obras. Facémonos eco tamén da necesidade de ter gasto corrente. Non obstante, temos que propoñer que todas as actuacións a gasto corrente nos parece un pouco non ter moita previsión. Algúnha obra pequena podería haber metido neste POS adicional que non, a cantidade non é baladís, estamos falando de 224.000 euros. Nos, en concreto, votamos de menos algunhas obras que, con motivo da aprobación do POS Plus 2024,
en portavoces chegaron a uns acordos dunhas obras moi importantes, pero tamén se dixeron outro tipo de obras que eran necesarias facer. Entonces, nos gustaría que con este gasto corrente, pois, por exemplo, se pudera facer as lápidas do cemiterio municipal. Hai que lembrar que no ano 2022 se trasladaron os restos defuntos do bloque 8 da Manzá B do cemiterio municipal a novos nichos construídos en 2021. Estamos a falar dos ocos dos nichos que van dos 673 aos 780. Parecenme dabondo, non? Entón, bueno, estas persoas que están afectadas, que foron afectadas, que levan moitos anos levándolles flores por motivo de lembranza dos seus defuntos a unha lápida que ten unha numeración nada máis, nos parece algo que é de urxencia repoñer. Entón, nos parecería, e de feito, en alguna ocasión se falou aquí de colocar lápidas, ou polo menos este grupo escoitou en algún momento ao goberno falar de lápidas. Entón, nos gustaría que con este gasto corrente, unha parte importante deste gasto corrente fora a colocación destas lápidas e que estas persoas por fin podan ter un sitio onde poña o nome dos seus queridos falecidos. E tamén nos gustaría falar que con gasto corrente evidentemente se poden facer pequenas actuacións. Nos, en su día, co anterior alcalde, faláramos con motivo do post-24, que como acabo de comentar, faláramos de actuacións pequenas que non son moi costosas. Algunas, igual que decía o concelleiro do Grupo Popular, se podería facer algunhas actuacións. Poñemos, por exemplo, unha senda peonil no cruce de Mondín ata o campo dos Pinares, pero se non se pode facer toda a senda peonil, unha actuación pequena ou en tramos se podería facer. O caso é comenzar. Pois, por exemplo, desde a Curveira a Marraxón, en Sillobre, temos unha necesidade de actuación para eliminar a cantidad de buratos que hai ali e revisar as arquetas que temos. Hai arquetas que están levantadas. Por exemplo, no camiño da Ribeira, no río Velelle, hai unhas casas que para chegar ás súas casas teñen que levar casi luvas de mariscador con motivo do inverno para poder chegar hasta elas. Falamos, por exemplo, do camiño Trobado e camiño Penedo de Abaixo, a Matadora, que comúnmente dicen os rapaces que van a OIES de Fene. Aí non hai unha senda penil, se podería comenzar e incluso se podería aproveitar esta actuación que levou o Concello de recollida de aguas, que xa fixo un formigonado, pois se podería ampliar ese formigonado e facer ese tramo como senda peonil. Poñemos, por exemplo, actuacións que incluso a señora alcaldesa, cando estivo de concelleira de servicios, pois xa iniciou como é o formigonado para acceder ás plazas de garaxe. Poño, por exemplo, na Avenida Naturais de Fene, é que volven a estar esnaquizadas as entradas. Xa o dixen fai 2 meses, yo dixen ao concelleiro actual de servicios, bueno, pois se facemos esa pequena actuación con formigonado, con este gasto corrente, pois evidentemente vamos a forrar cartos porque eso vai quedar aí por unha cantidad de tempo inesquecible, a mellor, non? Sin embargo, aquí hai que facer actuacións cada 4 ou 5 meses aí, metendo miles e miles de euros, que é como tiralos nun saco sen fondo, non? Entón, é unha proposta, como, por exemplo, o acceso ao polígono Vilar do Colo desde a estrada 651, aí habería que facer unha pequena actuación tamén. Como, por exemplo, na rúa Casal, no CPI Os Casais, que comunica coa vía rápida VG 1.2, existe un desnivel considerable que vemos reclamando que ese desnivel se fagan as cotas suficientes e se poña a paño, porque un día vai haber un accidente aí, algún despiste vai haber algún accidente. Como, por exemplo, na rúa Brea de Barallobre, pois hai que estudar unha solución para o tránsito de peóns, algunha senda peonil se podería facer, non sei, algunha actuación. E, como, por exemplo, levar algún tramo de agua potable desde Maniños hasta a rotonda preto de Limoder, que hai algunhas casas que todavía non teñen agua potable. Bueno, documentación, nos fixemos documentación gráfica que en su día aportamos, fai tempo xa, de actuacións que consideramos necesarias. Entón, bueno,
Nos vamos a votar a favor deste destino do Postplus adicional 4-2025 da Diputación, destes 224, vamos a votar a favor que se destina a gasto corrente, pero tamén nos gustaría ver actuacións de maior ou menor calado na medida da posibilidade, e sobre todo o das lápidas de cementerio clama ao ceo, eso tiñen que ir xa. Gracias. Gracias. Esquerda Unida. Bueno, pois, para darlle resposta ao concelleiro do Partido Socialista, decirlle que as lápidas do cementerio están contempladas en este post que acabamos de recibir agora. Entón, bueno, e logo, efectivamente, estes cartos dan para, de alguna maneira, invertir tanto en algunha obra, como pode ser o tema das lápidas, como para afrontar gasto corrente. Quero decir que, en calquera caso, contemplamos todo eso, entendendo que de todas formas vai sempre dirixido, se invirta nunha cousa ou outra, dirixido sempre á veciñanza. Pero das lápidas está contemplado, e algunha outra obra das que se mencionaron tamén está contemplada. Pasamos á votación, entón. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado. Graciñas. Finalizamos a sesión. Vale.